especial en Cociñando Conciencia. Non imos afondar en cuestións científicas ninguna das receitas, nin dos reaccións ou procesos que acontecen na cociña, porque hoxe, como Día das Letras Galegas, que é, pois quería facer unha un pequena homenaxe un tanto desvergoñada, na que pode haber xente que tras escoitala ou tras visualizala no seu a través do YouTube, pois poida sufrir algún efecto colateral, do que non me fago responsable, porque cada quen é libre de escoitar e de ver o que lle parece ou o que lle apetece, pero que consideraba que non debía de pasarse por alto nin de celebrar esta data na que reivindico como persoa que trata de difundir, de divulgar a ciencia en galego, que se considere tamén o Día das Letras en galego, non só a narrativa, non só a poesía, senón tamén a ciencia que se conta, que se escribe en galego. Así que por toda esa xente que escribe ciencia en galego, que a divulga, que a promove, por todos aqueles que somos de ciencias e de letras ao mesmo tempo, vai esta desvergoñada homenaxe a este gran día no que celebramos todos que o galego tamén se lee. E, por suposto, aquí, nesta cala e noutras tantas, tamén se escoita. Por todos vós, vai esta pequena homenaxe e desculpas por adiantado a Rosalía de Castro e a Amancio Prada. Xa veredes o porqué. Adiós fritos, adiós postres, adiós o caldo de grelos, adiós vista dos meus mollos, non sei cando os comeremos. Miña freba, freba cua que eu me criei, teu ciñiño que queda tanto, pataquiñas que plantei, xa dos fritos, lapeiras, pans que como acento, un tiño sericores, cociñiña do meu contento, entroiada de orellas, doces e cañas de vagar, montañas de filloas da tixoliña do lar, natilliñas con bolaxas que eu zampaba con ardor, chiculate con pan de millo, adiós para sempre, adiós, adiós lorza, adiós contento, deixa empanada que cocín, deixo unha dieta que coñezo por un mundo verduril. Pois ata aquí xa podedes recuperar os vosos ouvidos despois desta grande actuación que vos acabo, coa que vos acabo de deixar abraiados, si, xa o sei, que me sirve para festexar este día noso das letras galegas e traer un pouco de conciencia, pois de que podemos empregar as letras non só para contar poesía e narrativa, senón tamén para contar ciencia, para contar as cousas que nos rodean no noso día a día, neste caso empregando termos da cociña, pero poderían ser outro tipo de termos ou facer outro tipo de versións, de poemas, de cancións, as que vos invito que bueno, que o intentedes, non? Que provedes con elas e que o compartades e que sigamos creando esta gran rede de canles falan en galego, que contan as cousas en galego. Así que suscribide vos, se non vos suscribides, entendo o motivo, son consciente do motivo, dadelle ao matapiollos para enriba se vos gustou a pesar de todo, e a campaíña se queredes seguir pois, estando pendentes dos novos vídeos que irei publicando nesta canle, que en principio non volverá a ter pois, este deleite, non? Musical, como neste caso, xa lo prometo de antemán, isto foi unha cousa excepcional, xa sabedes, vémonos no seguinte, que espero que sexa o máis axiña posible. Así que, deca logo a todos!